Benvido, Príncipe Arzas. Os meus homes e eu sentímonos honrados coa túa presenza. Deixa as formalidades, Uther. Aínda non son rei. Alégrome de verte. E eu tamén, rapaz. Alégrame de que o rei Terenas enviárate a ti para axudarme. O meu pai aínda espera que se me contaxen a túa paciencia e experiencia. Un pai ten dereito a soñar, non crees? Aquí é onde tomamos posicións. Os nosos exploradores confirmaron que hai un campamento orco escondido nalgún lugar alén da montaña. Xusto o que sospeitaba. Hai algo peor. Están a se preparar para atacar a aldea de Strombrad. Polo que sabemos, a aldea está completamente indefensa. Teño que encargarme do ataque á base orca de inmediato. Podes ocuparte ti só de defender Strombrad? Por suposto, Uther. Non te preocupes por min. De acordo. Ven a buscarme ao campamento orco unha vez salves a aldea. Ten cuidado, Arzas.